Quedaron aquí os papéis, señora conselleira. Ben, eh, si non o saqueo de Nova Caixa Galicia o que di ese papel, efectivamente. Ben, señorías, levamos xa dous anos en medio de legislaturas. En esta legislatura falar de Caixas, falar de Nova Caixa Galicia é falar dun fracaso dun fracaso do Partido Popular, dun fracaso de Núñez Feijó, dun fracaso da Xunta de Galiza. Fracaso de Núñez Feijó que prometera unha caixa solvente e galega e que agora tenta presentar como un éxito que a caixa galega limitada a unha fundación ostente, penso que iso é, como dicía vostede, señora conselleira, un peso irrisorio, apenas un 6,83% no capital do novo banco. Mas falar de caixas hoxe neste Parlamento é falar tamén de impostura. Da impostura do presidente da Xunta que hai tres meses en Montepío felicitaba e dicía personalizo en Mauro Varela e en Julio Galloso o esforzo do equipo directivo o setán de Estado de Nova Caixa Galicia. E agora finxe que se indigna o coñecer os emolumentos, o facerense públicos, porque os emolumentos, as indemnizacións e as compensacións El se os coñecía. El se os coñecía e non fixo nada para impedilos. Absolutamente. Mais, señorías, hai outro trazo. Hai outro trazo que se repite ao longo de todo o proceso. O señor Núñez Feijó non dá a cara. O señor Núñez Feijó non comparece no Parlamento. O señor Núñez Feijó apenas fala das caixas cando, na Cámara cando é obrigado polo BNG, cando ten que responder as preguntas ao portavoz do BNG e polo demais, enteirámanos do que opina sobre as caixas desde Málaga, desde os almorzos informativos, en definitiva, como fruto desa de campaña de relacións públicas pagada con cartos tamén públicos a que Núñez Feijó dedica o seu tempo. Mas Núñez Feijó, presidente da Xunta, ten que gobernar, ten que comparecer neste Parlamento e ten que dar explicacións. Deixou na xoa, a xa vostede, señora conselleira, por algo será. E mire, Núñez Feijó, Núñez Feijó, Non estamos en Málaga, estamos en Galiza. Eh? Silencio, por favor, señor Coeiro. Digo que Núñez Feijó recentemente acaba de dar dúas excusas tamén a través dos medios sobre a situación de Nova Caixa Galicia. Di, Núñez Feijó, neste momento temos no pior escenario posible a millor solución a sede en Galicia, o domicilio en Galicia, o presidente galego e de oito conselleiros sete galegos, todos, por certo, moi honrados. Galicia é hoxe por hoxe unha das poucas comunidades que vai manter unha entidade financeira. E isto dixo poucos días de que o Banco Pastor fose absorbido polo Banco Popular, vendose, portanto, que estas garantías que dí Núñez e de ter o domicilio social en Galiza, moita garantía non é. Moita garantía non é. É certo que o portavoz do Grupo Popular saudaba o señor Puy esta fin de semana a fusión, perdón, a absorción do Banco Pastor polo Banco Popular como unha boa noticia. Sobre o escándalo dos emolumentos multimillonarios dos directivos e ex-directivos da entidade, o señor Feijó agora, a conselleira de Facenda, responsabilizan en exclusivo o Banco de España. É claro que o Banco de España ten responsabilidades, claro que sí. Edín, se de min dependese di Feijó, as indemnizacións limitaríanse a dous anos. Que alguén mo explique, a señora conselleira, na primeira parte da súa intervención, dixo que precisamente a organización, a ordenación das presubilacións era un dos exemplos de boa xestión da equipa anterior que dirixía Nova Caixa a Galicia. Nun tempo récord tiveron que facer frente, dixo vostede, as presubilacións, poñer en marcha unha nova rede informática. Xa se ve, xa este un exemplo de boa xestión que alguén non lo explique. Mais o caso, señoría, é que a xunta de Galiza ten ferramentas para impedir que estas indemnizacións se fagan efectivas. Ten ferramentas ferramentas preventivas e ferramentas para actuar a posteriori, pero non as quere empregar. Non as quere empregar e por algo será. E témolo dito moitas veces, temolo dito moitas veces, para faltar a verdade hai que ter boa memoria. Boa memoria, un músculo que o señor Feijó non exercita e que vostede, señora Conselleira, exercita de forma selectiva. Estamos no pior cenario posible, por suposto, O que sucede é que o Partido Popular, tamén o Partido Popular de Galiza, é un artífice activo deste escenario. Vostedes construíron este escenario. No relato de feitos que vostedes fixo esqueceu unha data fundamental. 5 de maio do ano 2010. Teñen ordenadores diante, poden buscar. 5 de maio de 2010. Reunión da Moncloa entre Rajoy e Zapatero. En toda esta legislatura non acordaron nada. Só so dúas cousas e ningunha boa reformar a constitución e poñerse de acordo para modificar a lei estatal de caixas para favorecer a súa privatización e para favorecer que Galizas quedase sen caixas. 5 de maio do ano 2010, reunión na Moncloa. Creo que Rajoy era ese señor que estaba en Málaga, non? Algo ten que ver co Partido Popular e tamén co Partido Popular de Galiza. Pero é que máis? E que máis? En todos e cada un dos fitos normativos deste proceso de bancarización de concentración e de desgaleguización das caixas, o Partido Popular deu o apoio para o Partido Socialista. En todos e cada un dos fitos normativos deste proceso, Partido Popular e Partido Socialista, incluídos os deputados e deputadas galegos do PP, votaron xuntos en Madrid. Votaron a favor do da convalidación do primeiro decreto do FROB. Pactaron co Partido Socialista, con Zapatero, a reforma da Lorca e abstiveronse dubidaban entre votar que sí ou absterse, abstiveronse na convalidación do último real decreto. E que é o seu proxecto? É un proxecto perfectamente congruente coa ideoloxía que profesan, sí, señor. É un proxecto neoliberal que visa tres cousas. Tres. Privatizar, centralizar e concentrar o sistema financeiro. Dixo Feijó, ese día na Moncloa, con caixas pequenas non se vai a ninguna parte nesta forma que ten el de expresarse. E mirade, neste proceso contaron vostedes como aliados de excepción. Cando falamos das indemnizacións, das retribucións dos involumentos escandalosos que reciben os directivos actuais e os exdirectivos, por certo, canto cobra o señor Castellano? Non o sabemos, digo para evitarnos sorpresas no futuro. Saben vostedes canto cobra? Ímonos a enteirar neste Parlamento de cales son as súas retribucións. E iso que non está a tempo completo, segue sendo director, eh, o presidente de ONU e de outras empresas. Canto cobra? Digo, para que non nos teñamos que enteirar despois e nos venha a contar aquí vostede e que non puidemos facer nada. Estaría ben que hoxe non lo contase e que hoxe aquí o soubésemos. Pero mire, decía que neste proceso de laminación das caixas galegas, PP e PSOE contaron cuns aliados de excepción. O señor Julio Galloso, o señor José Luis Méndez e Familia, o señor Gorriarán, o señor García de Paredes, claro, é que as indemnizacións que cobraron, coñecidas por uns e por outros, pola xunta e polo Banco de España, é o prezo a súa traición, é o prezo que vostedes lles pagan para que deixaran facer. Dixeronlle, vostedes tranquilos, van sair ben, pero deixennos liquidar as caixas. Permitimos que saqueen vostedes as caixas e vostedes permiten que as vendamos a prezo de saldo. É o salario da traición o que recibiron estes señores. Aplausos e miren, estamos diante dunha verdadeira conspiración, unha conspiración para alterar o prezo da Caixa Galega, para vendela a prezo de saldo, efectivamente, pero unha conspiración na que os directivos das Caixas, eses cos que Feijó se reuniu en Montepío, eses cos que estivo ainda nas vésperas de viaxear a México con eles, para vender a Caixa a prezo de saldo investidores estranxeiros, eses tamén teñen unha responsabilidade e vostedes se negaron durante todo este tempo a reclamarla. E claro, por que seguen estes señores aí? É que este Parlamento, a instancias do BNG, aprobou unha lei de Caixas que visaba democratizar a xestión das caixas, facela máis transparente, reforzar o seu vínculo con Galiza, profesionalizar a súa xestión. Esa lei dicía nas disposicións transitorias que os órgãos de goberno, a Asamblea ou o Consello de Administración das Caixas tiñan que renovarse no prazo de dous meses. Iso faría que nin cargos políticos en activo, que nin persoas que tiñan xa cumpridos os 70 anos puidesen seguir o frente das Caixas. Pero quen aprobou neste Parlamento unha lei que reformaba excepcionalmente a medida destes señores Sí, sí, do señor Galloso, do señor Moreda, da señora Mar Barcón As medidas deles, quen modificou esa lei para introducir unha nova disposición transitoria Sexta, que lles permitiu seguir durante tres anos máis Quen oficio? O Bloque Nacionalista Galego votou en contra PP e PSOE votaron a favor PP e PSOE votaron a favor Vostedes construíron a ponte Vostedes construíron a pasarela para que eses directivos o tan de os estados puidesen durante todo este tempo, por un lado, deixarlle facer o Banco de España para que o Banco de España lles deixase facer a eles saquear a caixa delas a prezo de, de sal. E miren, o señor Feijó, o señor Feijó, algo terá que dicir. Pretendeu presentar como un éxito personal primeiro unha fusión que non estaba asegurada e agora unha bancarización que é unha auténtica fraude a este país. Vostedes, din que non saben nada, Remate, pero vostedes autorizaron, un segundo, señora presidenta, autorizaron a bancarización da Caixa sen reparar no que ia pasar cos seus traballadores e coa obra social. Que vai pasar coa obra social, señora conselleira? Que vai pasar coa obra social con eses 335 traballadores para os que agora non hai fondos para mantela? Que vai pasar coa obra social coas entidades do terceiro sector, coas actividades culturais, que agora, porque a Caixa queda reducida a un 6,83% de ese de dividendos que o Banco Seica vai dedicar cada ano dos seus beneficios. Senhora Emeritx. Iso que son? Un millón. Un millón Emerich. no ano 2011. Señora un millón, no ano, 2011. Un millón no ano 2012. Moitas Atenderon vostedes a iso cando autorizaron? Verdade que non. Vostedes son tan responsáveis como o Banco de España. Uns e outros acabaron coa caixa galega. Moitas nada polo de agora e moitas gracias. Polo Grupo Parlamentario Socialista... Moitas gracias, señor presidente. Señor Puy, falto de argumentos de bandar vostede cando ten que manipular cartas. Na carta que este portavoz lle enviou, e comezaba co destimado Pedro, cousa que manteño, dicíalle a situación de Nova Caixa Galicia deriva tamén, a parte do Banco de España, das decisións dos seus xestores, algúns presubilados en condicións escandalosas, outros aínda presentes nos órgãos de goberno da nova entidade. E en engadía, e da falta dunha tutela pública efectiva das caixas galegas que corresponde a xunta, situación que a lei de caixas impulsada polo BNG e aprobada pola Cámara en decembro de 2009 quixo mudar enfrontando xa desde un principio a oposición de quen consideraba as caixas como un dominio particular. Poucos argumentos debe ter vostede cando ten que manipular o que a carta que eu enviei. Pero, por certo, entendo que estea nervoso, entendo que estea nervoso porque vostede este sábado felicitou felicitouse pola absorción, sí, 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 pola absorción do Banco Pastor por parte do Banco Popular. Dixo, valora que a Fundación Barría Pase a ser o segundo accionista de referencia dunha entidade financeira moi importante en España a nivel europeo, o que vai reforzar a presenza galega nunha entidade de maior peso. Iso foi o que declarou vostede o sábado. Isto que é? Unha oposición a esa absorción ou saudar esa absorción como un paso positivo para que, dixo vostede, o Banco Pastor teña, Fundación Barrí, teña un 7% no capital do Banco Popular. Iso para vostedes é unha presenza moi importante. Non é de extrañar que o señor Feijó tamén felicite, se felicite, porque a fundación en que agora, que agora quedaron reducidas, quedou reducida no Bacaixa Galicia, teña o menón un 7, un 6, 83% no capital do novo banco. É evidente que para vostedes en materia financeira Galiza é iso, 7%. 7% máis nada. Pero miren, aquí, señora consellera, non estamos falando da fusión. Nos apoiamos a fusión como a millor alternativa naquel momento. Ollo, advertimos sobre as condicións en que esa fusión se facía. E dixemos, a fusión ten que facerse nas condicións da lei aprobada por este Parlamento non nas condicións dun protocolo privado o que despois a lei ten que condicionarse. Claro, é que é o xusto contrario. Serán os contratos privados os que teñan que acomodarse a lei e non a lei a que se teña que acomodar a contratos asinados entre particulares, Galloso e Méndez. Quén foi neste Parlamento o que modificou, quen apoiou a modificación da lei de Caixas galega aprobada en decembro de 2009 para que se acomodara Decían desde o Partido Socialista, o señor Pachi Vázquez, non hai que facerlle imposicións ás caixas para que se acomodara o protocolo asinado polo señor Méndez e polo señor Galloso. O bloque nacionalista galego votou en contra. Outros, PP e PSOE, votaron a favor. Nos non. Nos non. E xa daquela advertimos dos perigos dunha fusión realizada desta maneira. Realizada baixo a chantase e coas condicións marcadas polo Banco de España, pero tamén, pero tamén polos directivos das caixas. Outros agora escandalízanse, pero daquela construíron a pasarela que permitiron que estes señores sigan no machito. Iso é o que hai. Iso é, señoría, o que hai. Pero mire, nós non presumimos de coherencia, nin é que a temos, non temos por que presumir. Coñecendo o señor Feijóo xa sabemos que cando se presume de algo, bueno, dime de que presumes, diréiche de que careces. Falemos da bancarización. Sí, sí, rían, rían. Falemos da bancarización. Daza 8 de soño de 2011. Sei chorou aquel día en Montepío, señor Feijo. Referiuse o efeito arrastre de capital, parece que falaba do tute, non? Que ia supor a incorporación de castellano e reclamou, dixo, proclamou Feijo, que o acordo trascenda a relevancia que supón por si sí só para converterse en un impulso a confianza de Galiza. Por certo, non sei ese arrastre, pero capital ainda non chegou ningún a nova Caixa Galicia. O día, eh, bueno, dixo tamén aquel día que este é o camiño, xuntos cooperando e antepoñendo interese xeral. Xa se ve que Mauro Varela, Galloso e Castellano estaban pensando efectivamente no interese xeral de Galiza. Da 6 de setembro, despois de autorizar a conversión en banco de Nova Caixa Galicia, di que presionou, di Feijó, Para que a CAI xa teñan entidade unha participación do 15% Frente á valoración inicial que lle permitía só so un 9% Pois que nos dera agora un 9%, verdade? Porque estamos no 6,83 No 6,83 E Feijó afirmou aquel día, digo, daza 6 de setembro Que o do 15% estaba feito tome para nos era mellor alterar as cifras, a orde das cifras Non o 15, era mellor o 51 Era millor 51, pero nin o 15 conseguivo o señor Feijó. Vai rematando, señor Feijó. 21 de setembro, inaugurando un novo auditorio en Santiago, debe ser a mostra da obra social que quere, eh, di, pide galeguismo dos feitos, aplauso expectante. O día seguinte marcha a México co señor Castellanos. Diz que ali na reunión cos investidores, un empresario galego no exterior, dixo que sí, que era un bom momento para comprar barato e facer moitos cartos. Feijó calou, porque ese señor tiña razón o señor Feijó foi a decir a eses investidores é un bon momento para comprar barato e facer moitos cartos. Foi el quen foi vender a Caixa Galega a prezo de saldo. E mire, o señor Castellano, non sei se bon si ou non, o que sei é que non traballa por intereses xeral de Galiza. O que sei é que os fins que serve non son os fins deste país. Moita será grazas. un bon si estor, Pero quen lle marca os fins? Eh, un segundo, señor presidente. Vostede pide alternativas. Neste pleno falar máis veces. Hai unha interpelación, temos a pregunta. Voulle decir, informe de goberno corporativo 2010 de Nova Caixa Galicia. Creo que o coñece. Cando fala da comisión de control, di o que vostedes teñen que facer. Se queren agora sobre as remuneracións. Falaremos mañan da obra social. Cando a Comisión de Control entenda que os acordos adoptados vulneran as disposicións vixentes, non é súa legalidade, segue, ou afectan inxuste gravemente a situación patrimonial os resultados ou o crédito de entidades ou os seus impositores e clientes requerirá do Consello de Administración a anulación ou revogación daqueles ou, noutro caso, a convocatoria da Asamblea Xeral sempre suizo de propor a suspensión moitas da eficacia os entes públicos que poidan ser competentes para acordala. Están dispostos vostedes a impulsar a revogación e a anulación deses acordos, sí ou non? É o que nos ten que contestar agora. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias